Ola, son Alberto, estou hoxe aquí en nas oposicións para axudarvos a inscribiros no proceso selectivo. Para iso vamos a gravar un pequeno vídeo tutorial onde veremos os diferentes pasos que hai que seguir e ireivos comentando que aplicacións son as que debemos de ter de manexar e que documentación vamos a precisar ter a man para facelo. Entón, vede o vídeo completo e calquera dúbida podedes comentarlle aos diferentes centros, enviarlles unha consulta a través de correo electrónico ou WhatsApp para respondervos o antes posible. Benvidas e benvidos a un tutorial no que pretendemos explicarvos un pouquiño como matricularvos nas oposicións, para aqueles que poidades ter máis dúbidas. Para inscribirvos, o primeiro que tedes que facer é abrir o navegador con o que traballedes habitualmente para non ter problemas con os certificados. Eu neste caso estou utilizando Chrome, pero moitas veces hai xente que lle funciona mellor con Internet Explorer ou outros como Firefox, etc. Ben, teríamos que ir a edu.xunta.gal/oposicións, que é esta páxina onde se centraliza toda a información sobre as oposicións. De feito, eles publicaron aquí xa unha breve información e onde tamén poderedes consultar todo o que ocorra ao longo do proceso selectivo. Por exemplo, se queredes ver cousiñas do 2022, imaginaos que queremos ir a Educación Infantil de Mestres do Tribunal 1 e queremos ver a rúbrica do tema, pois todavía están aquí colgados. Habería que cubrir este captcha e xa poderíamos acceder, vale? Sin problema. Ben, pero nós neste caso vamos a inscribirnos. Entón, para iso o primeiro que temos que facer é identificarnos. Podemos facelo ben con o noso usuario de educación, con usuario da Xunta ou a chave 365, que é a opción pola que optan moitos de vós. E tamén con certificado digital. Eu neste caso vou a facelo con o certificado digital. Escollo o meu usuario e accedo. Unha vez dentro, aquí xa temos máis opcións. Temos as miñas instancias. Aquí, agora mesmo, non teño ningunha e poderíamos inscribirnos. Como vedes, dá dúas opcións: o servizo de secundaria ou o servizo de primaria. Vou explicalo con o servizo de primaria. Imos explicalo neste caso. Entramos e o primeiro que temos que facer é crear unha nova instancia. Vale, no caso que tuviéramos anteriores ou que hubiéramos feito outra e non nos quedara ben, poderíamos cubrila de novo, aproveitando todos os datos que hai. Ben, unha vez aquí estamos cubrindo a instancia para esta convocatoria, aseguramos estar no servizo correcto e temos varias lapelas que podemos ir nas que iremos avanzando. Comezamos pola solicitude. Teremos que introducir todos os nosos datos. É posible que xa non saian moitos, pois non cubriremos o tipo de documento con o que nos acreditamos, o seu número, xénero, nome e apelidos, data de nacemento, país, provincia, etc, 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 vale? Aquí lugar de nacemento, só hai que cubrilo no caso de que o país sexa diferente a España, e despois hai que aportar un teléfono fixo ou un móvil, correo electrónico, enderezo e demais datos. Ben, podemos solicitar a quen queremos que se notifique, neste caso pois a persoa solicitante, é o máis habitual, e despois seleccionamos a que corpo especialidade nos presentamos. Neste caso eu solicitei mestres, entón só me aparece mestres, se non aparecía vos secundaria, e despois especialidades. Pois imaginémonos que quero presentarme a pedagogía terapéutica. Ben, o seguinte apartado é a forma de acceso. Aquí temos varias opcións. Temos adquisición da especialidade dentro do mesmo corpo, por exemplo, se xa fóramos mestres de primaria e queremos presentarnos a pedagogía terapéutica, ingreso libre, se nunca o fixemos e a primeira vez que opositamos, é a que temos que marcar, tendo en conta que tenemos que marcar esta opción D para persoas con discapacidade e ou I para as persoas con unha discapacidade intelectual. No caso de secundaria tamén aparece a opción de cambio de especialidade para a xente que fai promoción interna dende mestres a secundaria, que entendo que sodes os menos. Despois, que máis podemos facer? Teríamos que, unha vez escollida a quenda, hai que alegar e xustificar estar exento do exame de lingua galega, que o xustificamos con o CELGA 4. Entón, marcaríamos que sí, en caso afirmativo, se non, marcaríamos que non e faríamos o exame previo, o mesmo caso para lingua castelá, que será a mediados de maio aproximadamente. E despois, no caso de mestres, podemos escoller a localidade orientativamente, porque a veces agrupan tribunais e pódense xuntar, pero o normal sería, pois eso, poder escoller localidade e que nos deran nesa que solicitamos. No caso de secundaria, Concéntranse os tribunais todos nunha única localización. E tamén podemos solicitar adaptación de tempo e medios. En caso de adaptalo, pois hai que xustificar a adaptación, en que consistiría, etc. Para que as persoas, pois, que precisen, pois, algún tipo de axuda para realizar o exame ou de algún axuste de tempo ou dos medios, como ben di. En canto ás taxas, aquí pois hai tres modalidades: taxa completa, que é a máis habitual, exento ou bonificado. Aquí veñen os requisitos ou causas para que vos den a exención, que son a discapacidade igual ou superior ao 33% ou familias numerosas de categoría especial. E poden ser bonificadas, se non lembro mal, ata o 50% para membros de familias numerosas da categoría xeral, demandantes de emprego dende polo menos 6 meses antes e outras como vítimas de terrorismo, etc. etc. Ben, aquí é importante ter moita conta, especialmente porque en algunha ocasión tense nos dado de persoas que contaron mal o tempo e despois non tiñan dereito a esa bonificación. Entón, o ideal sería estar ben seguros de que a opción acollerse, vale? Presentaránse despois xustificantes máis adiante. Titulación que alega xustifica por ingreso no corpo. No caso de mestres, pois é bastante sinxelo, simplemente hai que escoller diplomatura ou grao, vale? No caso de secundaria podemos ter máis de unha titulación e a veces xogamos con iso se nos beneficia para o baremo a titulación de acceso. Entonces marcaríamos que titulación é, diplomatura ou grao, perdón, que organismo emitiu e escolleríamos, marcaríamos o nome da titulación, unha vez que nos saíra, pois non sei, marcamos aquí grado en educación primaria, e despois poñeríamos a data de titulación e se ten unha mención, que no caso dos mestres é moi importante. E tamén hai que marcar se desexamos ser incluídos en listas, aquí, neste apartado. No caso que teñamos que alegar unha titulación diferente para incorporarnos ás listas, pois como é o caso en audición e linguaxe de logopedia, podemos facelo aquí. Ou no caso de secundaria, que vos poñía antes, que utilicedes unha titulación diferente, pero tedes unha que vos habilita para quedar en listas. Pois tamén, aquí é importante, pois, que consultedes que titulacións os habilitan para quedar nas listas. En todos os casos, se superarades o primeiro exame, xa quedaríades dentro de listas, pero se temos a posibilidade de marcalo, perfecto. E isto é só para mestres, que tamén podemos alegar titulacións que nos permitan incorporarnos á lista de orientación. Habría que facer o mesmo proceso. Nada, aquí unha pequena información sobre protección de datos e teríamos que ir á seguinte. Neste caso, pois quedoume aquí algún dato sin cubrir que vou a cubrir rapidamente. Facemos unha pausa e mentras os cubro e continuamos. Ben, dúas cousiñas importantes que esquecía. Dinme conta agora a cubrir. O lugar de nacemento só se cubre se o país de nacemento non é España, vale? Para aquelas persoas, pois, que naceron nun país diferente. E despois tamén é importante en secundaria ter presente pois que se pode habilitar a formación pedagóxica que nos permite entrar en listas. Ben, mentres remataba de cubrir os datos, esquecín comentar que donde pon lugar de nacemento só hai que cubrilo no caso de que o noso lugar de nacemento sexa diferente a España. Entón, en principio, se naciches en España non teredes que cubrilo, e tamén se me esquecía que no caso de secundaria, outra cousa que podedes alegar ou que debedes de alegar é a formación pedagóxica que vos permita, pois, o acceso ou que de maneira que xustifiquedes poder acceder a este corpo. Normalmente aplica en secundaria ou en formación profesional. Unha vez rematado, premeríamos en guardar seguinte. E pasaríamos á segunda lapela, documentación, donde primeiro hai unha pequena declaración responsable na que non temos que facer nada e despois xa se cubre a documentación que vamos a presentar ou que xa presentamos con anterioridade. En calquera dos casos, despois analizarémoslos a pouco, marcaríamos o que imos a entregar e se é a primeira vez que nos presentamos, deixámoslo así. Se xa nos presentamos con anterioridade, podemos marcar a que órgano de procedimento pertence, que normalmente, pois, vai a ser a Subdirección Xeral de Recursos Humanos e o procedimento oposicións, e despois o ano de convocatoria, que se non lembramos ben en cal, pois poñemos o último que nos presentáramos e listo. Que documentación se pode presentar? Pois ben, no caso non ter o título, a certificación académica de que se realizaron os títulos xunto co recibo do pagamento dos dereitos de expedición. Vale? No caso de persoas que teñan algunha especialidade que sexa necesaria para as listas de sustitucións ou interinidades, pois o mesmo, marcaríamos. Tamén para a obtención da mención no caso de mestres, cando a mención sexa obtida nunha universidade diferente á que se obtivo a titulación. A documentación acreditativa de posuir a formación pedagóxica antes comentada, ou no caso que o sustituamos por experiencia, que hai algúns casos en secundaria onde se permite, pois teremos que marcar se é unha certificación dun centro público ou se é dun centro privado. O mesmo con o certificado CELGA 4, sempre que non sexa expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Aquelas persoas que estudiaron a secundaria en Galicia normalmente teñen a expedida polo Centro de Educación Secundaria, entonces terían que achegala. Eu recomendo achegala porque moitas veces houbo problemas con os CELGA 4, entón pois sí que sería moi recomendable. E para aquelas persoas que poidan sustituir o español, neste caso, pois terían que tamén marcar esta pestaña. Ben, tamén aquelas situacións particulares para solicitar a exención ou bonificación de taxas, como son familia numerosa, discapacidade, vítimas de terrorismo, etc. Terían que marcar as pestañas correspondentes se se solicita a adaptación de tempo e medios, e despois as persoas aspirantes que non posúan a nacionalidade española, pois tamén terían que mandar estes documentos. E por último está a comprobación de datos. Hai unha serie de datos que, para evitar ter que remitilos todos á Consellería, podemos deixar marcado, como ven por defecto, a autorización á súa consulta. Como vedes, aquí está o CELGA 4 expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, pero en caso de non ser expedido por eles, pois sí que sería necesario. Despois, outras circunstancias de aplicación relacionadas todas elas con a bonificación das taxas ou a exención e, por último, consentimento para a comprobación de datos, que antes aparecía por defecto e tivo poñer esta consulta, pero agora no referente aos antecedentes penais temos que autorizar ou non, ou poñernos directamente a súa consulta. E no caso de discapacidade intelectual, isto tamén é novidade, pois tamén o podemos marcar. Unha vez que o teñamos, pulsamos de novo guardar e seguinte. Entonces aquí vamos a autorizar a consulta e continuamos. Atopei uns erros, non puxen aquí en que ano. Vou a poñer no 2024 e non marcar o documento. Ben, continuamos. Isto é habitual, podemos volver sempre atrás, que se nos esquece algunha cousiña por marcar. Tómase o seu tempo. Agora, fálanos de pechar a instancia. Dícenos revisar a instancia, podemos volver atrás, se queremos revisar algo, vale? E unha vez que esteamos seguros, dámoslle a pechar a instancia. Tampouco é 100% imprescindible. Ben, por eso necesitaríamos que isto fora un poquiño máis rápido, pero debe de haber moita xente matriculándose agora mesmo, que isto vai un poquiño máis lento do habitual. E unha vez que lle déramos a pechar a instancia, non habería problema se nos damos conta de algún erro, porque podemos sempre volver atrás, facer unha nova, e sempre que fagamos unha nova, pois vai a contar a última. Unha vez que a teñamos lista, pásanos a cuarta das lapelas. Xa fixemos solicitud, documentación e revisar a instancia, que é a presentación. Podemos crear unha nova, cargando datos da que xa teñamos, ou enviar a electrónica para a presentación, que sería o que teríamos que facer. Entón, voulle a dar. Agora que xa temos enviada a solicitude a sede electrónica, vamos a acceder. A mí saben por defecto agora en pagar taxas, pero vamos un momentiño atrás a anexar documentación, porque xa estiven comprobando antes, isto cambiou un pouquiño en canto a estética, pero despois é igual que estaba antes. Ben, aquí en anexar documentación permítevos engadir todo o que vos precisedes, pois certificación académica, no caso non ter todavía titulación, algunha outra titulación ou mención que precisedes para permanecer en listas, a formación pedagóxica, no caso de que os sustituades pois por neste caso, pois por ter experiencia, podes acreditar sendo un centro público ou privado, e aquí temos o do Celga 4. Como vos dicía, eu recomendo subilo por evitar problemas, porque, bueno, pues, a veces un dos datos que pode darnos así máis a lata a hora de inscribirnos nunha posición. Entón, simplemente, pues, para anexar un documento, vamos a facer este exemplo, anexádelo aquí e xa vos cargaría. Vale? Tamén podedes facer, bueno, pues, certificación de lingua, algún documento que precisedes para collervos a reducción, e despois, pois, non sei se hai algunha cousa máis por aquí, deixadme ver, pero, bueno, para cidadáns estranxeiros tamén podedes acreditar aquí a documentación que necesitedes. Unha vez feito isto, imos ao pago das taxas. Aquí davos varias opcións, eu, claro, se estades exentos, marcades a opción exenta, eu vou a presentarvos a opción de pago telemático, que é a que resulta máis cómoda neste caso. Xa vos aparece a descripción cuberta, o importe, Aquí tedes, pois, bueno, os datos do suxeto que ten que pagar. Aquí dame un pequeno erro no enderezo, teño que corrixilo, porque me colle o tipo de vía no propio nome da vía, entonces modifico, comprobade que estea todo ben, datos de contacto, poñedes un teléfono e un email, eu vou poñer aquí un teléfono calquera. Ben, feito isto, a ver que me deu un erro, aquí está, vale, feito isto, pois nada, podes marcar aquí esta casiña se o pagador é diferente do suxeto obrigado a pago, e tamén podes utilizar o certificado electrónico durante o proceso de pago, se o precisades. Ben, eu vou a facer sin el. Damos de iniciar o pago e agora levaramos á seguinte pestana, que é esta plataforma de pago da Axencia Tributaria de Galicia. Entón, aquí elixides a forma. Eu, neste caso, sempre vos recomendo pago con tarxeta, porque, bueno, ao final é o máis cómodo e queda aí registrado. Vamos a ver agora os diferentes tipos de pago telemático e selecciono o modo de pagamento, tarxeta ou Bizum. Podedes comprobar o listado de entidades colaboradoras, como lo dixen anteriormente, pero non ten maior importancia. Vamos a continuar. Damos a aceptar e neste caso, pois lévanos a pasarela da banca. Isto é independente do banco da tarxeta que nos teñamos. Escollemos se con tarxeta de crédito ou Bizum. Con Bizum daremos o número de operación, con tarxeta de crédito introducimos o número da mesma. Vamos a teclealo. Todos os díxitos. E agora que o temos, poñemos a data de caducidade, mes e ano, e insertamos o código de seguridade, o CVV, que son estes tres díxitos que temos por detrás na tarxetiña. Moi ben. Feito isto, temos que agardar un intre e temos que autorizar o pago. No meu caso, utilicei unha tarxeta de CaixaBank, entón, pois, teño que ir á miña aplicación e non pechamos isto na mentras non fagamos autorización. Vamos a abrir a miña aplicación, neste caso teño que autorizar no meu teléfono móvil. Vamos alá. Bueno, temos 7 minutos, dá tempo de sobra. E xa está actualizando porque xa paguei. Vamos a recibido. Vale, xa temos a operación autorizada. E agora, pois, simplemente premo en aceptar e voltar ao comercio. Vale, xa está, pagamento realizado. Bueno, pois parece que rompimos a sede electrónica, que avariou xusto no momento en que pagamos. Vamos a entrar de novo dende a nosa instancia e aquí podemos ver que xa nos aparece así a presentar no registro. Volvemos un momentiño atrás a lapela na que estábamos, pagar taxas, onde vedes, pois, que nos aparece que xa como pagada e podemos descargar un xustificante. E a ver se non nos chega ningunha reclamación dende a sede electrónica por rompela. Ben, ahora vamos a asinar de presentar no registro, que é o seguinte paso. Aquí temos un xustificante tamén que podes descargar, pero imos a proceder a asinar e enviar. Prememos aquí e como accedimos con chave 365, vainos chegar unha SMS ao móvil. Se o fixerades con outra das opcións, ides a ter que ter instalada a aplicación Autofirma e con ela asinar a convocatoria, perdón, a instancia e presentala. Neste caso, pois, metemos o número que nos chegou, SMS, damos a continuar, se for con autofirma pasaría o mismo, e xa está asinada, presentación completada. Aquí podes descargar o xustificante e no outro lado a solicitude asinada. E con isto estaría todo. Lembrade, agardar a que vos apareza como presentada unhas horas, normalmente pois 24 horas, mentras aparecerá vos en borrador, pero simplemente é cuestión de paciencia. E nada, calquer dúbida ou axuda que necesitedes neste tempo, facédenoslo saber, vale? Moitísimas grazas a todos e moita, moita sorte para as oposicións e moito ánimo.